Entramos no Ciberlab FP do Centro Galego da Innovación da Formación Profesional Eduardo Barreiros, un espazo de aprendizaxe, experimentación e desenvolvemento de competencias en contornos reais que integran tecnoloxías da información e da operación para así adaptar a formación profesional aos novos escenarios de transformación digital. Entre as súas funcionalidades destacan a formación especializada do profesorado, a simulación de ciberataques e defensa en contornos virtuais, a análise forense industrial ou a validación de sistemas antes da súa implantación. Ademais, conta cunha estación móvil que vai permitir levar esta tecnoloxía a centros educativos de toda Galicia, así como realizar demostracións para empresas ou en feiras. Este laboratorio é un laboratorio avanzado en ciberseguridade. En el contamos cunha parte de tecnoloxías da información, ciberseguridade en TI, contamos cun área de ciberseguridade en tecnoloxías de operación, de procesos productivos, así como un área de analítica forense. Vale? Entón, é un laboratorio que pretende dar servicio tanto á comunidade de formación profesional para a formación de profesorado e a actualización de todas esas novidades que van surxindo no ámbito da ciberseguridade, como dar un servizo tamén a forzas e corpos de seguridade do Estado e a sociedade en xeral, de concienciación, incluídas as empresas e o tecido productivo de concienciación, de uso do equipamento e de que poidan vir aquí a utilizar as nosas instalacións ou recibir cursos de formación. Na simulación de ciberataques empréganse, por exemplo, esta cadea de produción montada con máquinas reais. O obxectivo é achegar a formación ás necesidades reais das empresas nun ámbito estratégico cada vez máis demandado. Estamos orientando esta parte ahora a ciberseguridade. En esta parte do TI é importante porque a industria está sufrindo ciberataques, entón temos que mirar como protexernos de cara a isto. Isto trátase de protexer o que é a industria, a parte do TI, a tecnoloxías de operación. E o que facemos é, como ves aquí, hai un montón de autómatas interconectados entre sí. Estes autómatas, se ti queres visionar ou visualizar ou interactuar coa máquina, tens que sacalo a internet, tens que sacalo a través dun router e colgalo en internet e poder acceder a él. Entón aí é onde xusto nosotros nos incidimos nesa parte de seguridade, nesa parte de programación e configuración da seguridade de cara a internet, de cara adentro hacia a industria. Estas máquinas, como te digo, están na industria, tal cual ves aquí, eso mismo é o que vamos ver despois na propia industria. Entón, nós, traballando con estas tecnoloxías, que son as que realmente están na industria, isto é totalmente aplicable. Evidentemente, toda esta información e formación que podamos sacar de aquí é transmisible ao alumnado finalmente, que son os profesionais do mañán. O sea, bueno, eu diría máis ben de hoxe e do mañán, claro. Outra das funcións do laboratorio é a análise forense desde o punto de vista de extracción de información de diferentes dispositivos, como teléfonos móviles ou discos duros, para examinalos e comprobar se se cometeu algún delito. Utilizanse diferentes programas, temos licencia de varios deles que son moi coñecidos no mundo da analítica forense, sobre todo utilizan corpos e forzas do Estado de seguridade, como son Magnet Action ou algún outro programa como Oxygen, que son moi coñecidos e que, polo tanto, axúdanos os nosos profesores que se forman tamén aquí no noso centro a levar esta tecnoloxía aos seus alumnos. O que estamos tratando de tanto de formar a especialistas dentro do noso profesorado de FP, como a tratar de axudar na medida do que podamos tanto a cidadanía na concienciación de que nos dispositivos móviles se poden agochar cousas que non se poden amosar, que polo tanto debemos de localizalas e poder ver se hai delitos. Outra das cousas que nos axuda é, sobre todo a formación do profesorado para que o leve ás súas aulas e poidan ensinar aos seus alumnos como utilizalos, e que eles despois poderán participar no traballo de
desde laboratorios importantes onde se utilicen este tipo de materiais ou incluso traballar en corpos de seguridade do Estado, como pode ser na Policía ou na Garda Civil, pois axudaría moito este profesorado a aprender e poder utilizalos. Tamén desde o noso punto de vista podemos utilizar todo este laboratorio pois tamén para examinar de cara á nosa experiencia, ver cousas novas que van surdindo en tema de ciberseguridade, que moitas veces o problema que temos é ese, que surden cousas novas cada día, e axúdanos tamén á investigación. O equipo que traballa aquí conta coa tecnoloxía máis avanzada como Magnet Action, unha das herramientas que manexan. Es una herramienta que somos los primeros, aparte de los cuerpos de seguridad del Estado, en tenerla disponible para el profesorado. Entonces somos capaces de entrar en un dispositivo y localizar todos los artefactos. Además, la herramienta dispone de inteligencia artificial en local, con lo cual es capaz de ayudarte a localizar más fácilmente dichos artefactos. O Ciberlab, inaugurado o pasado 30 de abril, ven a completar o traballo que se está a desenvolver no Centro Galego da Innovación da FP Eduardo Barreiros en distintas áreas. Desenvolvemos proxectos de investigación e innovación aplicada con empresas e con centros de formación profesional, impulsamos o emprendemento industrial, a internacionalización e a formación de alta especialización. Entón, por unha banda temos a área de innovación, onde en conxunto con empresas desenvolvemos proxectos de investigación e innovación. Facemos tamén outro tipo de proxectos que son de innovación metodolóxica, que son desenvolvementos propios de programas e aplicacións que logo implantamos nas aulas. Na área de formación de alta especialización, o que facemos é unha detección de necesidades de formación do profesorado para que, mapeando os diferentes sectores productivos e tecnoloxías emerxentes que están a xurdir, formemos ao noso profesorado nesas novas tecnoloxías de cada sector productivo para que o alumnado que titula en formación profesional acceda a un mercado de traballo con garantía de coñecemento de todas esas novidades e tecnoloxías. Na área de emprendemento industrial, colaboramos no desenvolvemento do programa Innovatec FP, a través do cal equipos gañadores resolven retos propostos por empresas. Froito dese proxecto temos xa unha empresa constituída por un grupo de alumnado e tramitamos a primeira patente a través dun modelo de utilidade. E, por último, a área de internacionalización, no que contamos xa cun proxecto europeo, SureWinners, no que colaboramos con diferentes países para a actualización e elaboración de materiais no ámbito eólico e marítimo.